Non pensen que só os máis cativos gozaron hoxe dunha mañá dedicada á festa do Entroido. Tamén nos centros de secundaria de Chantada houbo moita motivación e actividade lúdica en relación con esta festa. No IES Valdoasma de Chantada e no Lama das Quendas houbo humor, as sátiras, coreografías e o karaoke centraron o espectáculo. Quedan agora con anacos destes entroidos educativos que implicaron un ano máis a estudantes e mestres.